o mes que ven os gandeiros e as gandeiras galegos pagarán máis pola factura do seu combustible, pagarán máis pola factura dos seus fertilizantes, pagarán máis polos servizos externalizados para segar, para recoller, para sementar, para arar, e todo iso cobrando 8 céntimos menos por o seu litro de leite. As marxes reduciránse drásticamente dentro de 7 días. As marxes de beneficios non van dar para comer. De todas as maneiras, o que máis caro nos sae agora mesmo aos gandeiros e as gandeiras é a súa incapacidade para xestionar este sector. Vostedes son o anti-rural feito política, señora conselleira. E mire, fálolle de datos. No 2015 en Galiza vendíamos o leite a 30 céntimos, no resto do Estado a 32. No 2024 vendíamos o leite a 49 céntimos, no resto do Estado a 51. E mentres nós perdemos millóns, vostedes calan, señora conselleira, isto non é unha situación nova. Os galegos cobramos sempre menos de media que o resto do Estado por o noso leite. Entón, a pregunta é que vai facer vostede, señora conselleira, a este respecto. Vai seguir apelando á responsabilidade da industria, porque eu recordolle que parte desa industria está agora mesmo nos tribunais polo cártel do leite por pactar durante anos prezos á baixa. Vai poñer o zorro a jardar das galiñas. Póñase do lado dos gandeiros nas negociacións xa e loite para que se fixe o prezo do leite onde se produce, que é aquí e non en Madrid, porque as vacas andanlle por Galiza, non pola Castellana.